comezamos logo este terceiro chanzo poético, levamos unha mañá intensamente poética. Eu quero darlle os parabéns tanto a Yolanda como a Eva, que foi un placer escoitala e aínda me deixou un par de fíos para esta mesa que comeza agora. Ben, nada, moi bo día a todas e todos. Como vos dicía, comezamos con esta mesa que se titula Poesía Galega Feminina Actual e para dar conta de todo o que se pode decir baixo este título, pois contamos coa presenza de dúas autoras ben recoñecidas e que xustamente neste ano 2020 pois recibiron cada un seu Premio Nacional de Poesía, non? Realmente non nos debería de sorprender que isto sexa así, porque xa non lo adiantou Pilar Pallarés, tamén ela Premio Nacional de Poesía, non? Como dixo nunha entrevista, é moi normal case que a poesía en Galiza sexa o xénero máis esplendoroso por toda a tradición longa da que partimos. No ámbito español, o proceso de descoberta da poesía galega está se dando agora, pero Antonio Gamoneda, por exemplo, sempre di que para él a poesía galega é bastante superior a que se está a facer noutras linguas do Estado, e unha apreciación destas características de Antonio Gamoneda é pois, un recoñecemento claro e obxectivo. Antes de presentar as nosas convidadas, eu quero lles agradecer en nome da organización que aceptasen o convite e tamén a todas as persoas que estades asistindo pois que participedes nestas xornadas, aínda que sexa desta forma así tan diferente, non? Ben, pois temos con nós a Olga Novo e a Alba Cid, que naceron separadas por unha distancia cronolóxica que prácticamente é unha xeración. Olga naceu cando se iniciaba a transición e Alba cando a década que na literatura galega mesmo se dito que foi unha década na que escribiron tanto Lois Pereiro como Xer e estas xornas ambos falecidos e ambos os dous recoñecidos coas letras galegas. Olga naceu en Vigo, é poeta, de lingua galega, e a súa obra pois xa recibiu varios recoñecementos, non? Por exemplo, no ámbito do ensaio, no ano 2004 recibiu o Premio Ángel Pole por Uxío Novoneira Lingua Loaida, 2012 o Premio de Historia Medieval de Galiza e Portugal por Leda Mandeu, Poética Erótica Medieval Galaica a procura da nosa intrahistoria. Xa na súa poesía recibiu o Premio Losada Dieguez de Creación Literaria no ano 98 polo libro Nos Nus, o Premio da Crítica Española no ano 2011 por Cráter, no 19 por Felicidade, que é cando se publica este libro maravilloso, pois recibe o Premio da Crítica Galega e o ano seguinte pois o Premio Nacional de Poesía. Alba Cid nace en Ourense, poeta tamén, ensaísta tamén, investigadora, ambas as dúas, ademais, comparten a tarefa de editar outros autores e ten recibido diferentes premios dentro dese panorama de premios dos que as máis novas xa puideron gozar. Ela sinala nunha entrevista con Yolanda xustamente a boa memoria que agarda do Premio Nacional de Redacción Coca-Cola, pero hai outros como o Premio de Poesía de Cornellá, o Minerva, o Xuventude Crea, etc. E xa en 2020, pois, o Premio Nacional de Poesía Nova Miguel Hernández por este outro libro tamén maravilloso que é Atlas. Mais presentar a unhas poetas, coñecer as poetas, debe ser sempre a través da súa palabra. Por iso eu quero lervos, co permiso das autoras, dous poemiñas ou anacos de poemas de Olga Novo, Muracega, símbolo da felicidade na China. Exactamente igual cos muracegos, repregados su o teito da palleira, agarda cega e boca abaixo a poesía a noite, para poder sobrevoar a escuridade e darlle senso. Sen dúbida, é por iso a única mamífera con as. E de Alba, o anaco final deste poema que me maravilla, momento último. Na escena non queda crueza, só auga.
auga e cestos cheos, unha superposición de escamas, as formas extrañas do amor e a vasalaxe. San Miguel, axustando a venda nos ollos da xustiza. Unha ave que come até saciarse. Ben, pois imos desenvolver esta mesa redonda como, bueno, pois nunha sucesión de preguntas que hoy vou lanzar aquí a Olga e a Alba e imos tentar deixar un anaquiño ao final para que as persoas que están escoitando facilmente as preguntas non desboto que no chat pois vayan colocando algunha desas preguntas e tentarei eu non me despistar para anotalas. Pero imos comezar. Nun poema das lúcidas lúas de outono, Manuel María afirma: a palabra nomea e crea as cousas, pon orden no mundo e armoniza a toda a creación. E eu pregunto vos xa, para comezar, estades de acordo con estes versos de Manuel María? Que é para vos a poesía? Concordades con esa capacidade creativa? Olga. Bueno, bo día a todas e a todos. Hoy moito retorno. Sí. Pode ser porque nós temos 3 micros abertos, podemos pechalos mentras falamos cada unha de nós. Entendo que o resto das intervinientes, das asistentes, teñen os micros fechados. Eu vou fechar o meu. Ben, perfecto. Xa non oi o retorno. Ben, pois dicíavos, en primeiro lugar, bo día a todas e a todos, Marta, Alba, a organización e, bueno, as persoas que nos estades vendo, non? O outro lado da pantalla, este ano ten que ser así, polas circunstancias que xa sabemos, pero, aínda así, eu que últimamente, Alba seguro que tamén, pois fixen moitos actos vía online, claro, ao final é certo que hai e séntese igualmente tamén a través do chat esa cercanía coas persoas que están do outro lado polo tanto, bueno, témonos que servir destes medios esperando que pronto poidamos apertarnos de novo. Eu teño que dicir que, bueno, agradezo moito esta invitación para este acto de hoxe, estou moi feliz de estar con estas dúas compañeiras poetas, con Marta, que hoxe exerce de moderadora, pero obviamente tamén ela é poeta admirada e querida por min desde hai tantos anos. Por suposto, estou encantada de coincidir por fin con Alba, que últimamente nos asociaron moito en moitos medios, pero ainda non tiveramos, e esta é a primeira vez, creo que, bueno, pois compartimos un espazo literario e un momento xuntas, polo tanto, bueno, pois a verdade é que é un placer, non? Estar esta mañá con vos. Bueno, entro xa entón a pregunta ou a resposta, máis ben. E ademais, claro, introdúcela cuns versos do querido Manuel María, que ademais para min foi unha figura verdadeiramente case sen el sabelo ao comezo, porque, claro, eu son da Pobra do Brollón, moi preto de Monforte de Lemos, onde el Saleta viviron tantos anos rexentando aquela librería que é un símbolo xa, claro, da cultura galega, que era a Libraría Xistral. Eu era unha nena de casa labrega humilde, sen libros, sen cartos, desde logo para telos. Entón, cando viñamos pois mercar a Monforte, eu sempre quería pasar por aquelas galerías en onde estaba a libraría Xistral e quedaba pampa mirando para o escaparate, claro, sempre sen entrar, claro, miraba os libros desde fora. Ata que cando contaba máis ou menos 12 anos ou por aí, pois unha curmá miña que o coñecía, que coñecía a Manuel dos duros anos da resistencia do galeguismo, bueno, nos anos da formación da UPEGA, non? Entón, díxome, mira, imos entrar, que quero que o coñezas. Entón, aquel día para min, claro, eu pensaba que os poetas, polo menos, debían ser uns seres con as, mínimo. E entón, entrei ali, presentoumo e recordarei sempre aquel momento porque foi extremadamente xeneroso cunha nena que entraba ali que lle dicía que ela tamén lle gustaba a poesía, que lle gustaba escribir, e regaloume 2 libros
que, claro, foron importantísimos para min porque na dedicatoria púxome para Olga, poeta. É dicir, que el recoñeceu naquela nena xa a poeta que era, claro. Entón, pois emocioname realmente poder contestar a esta pregunta de que é a poesía para min a partir do fío dun dos meus pais poéticos, non? Como foi Manuel. Entón, bueno, pois a verdade é que é emocionante tamén para min. Para min, realmente, por suposto, a poesía, como di Manuel, é un xeito de ordenar ou desordenar o cosmos e de establecer a armonía universal. E creo que a poesía, por iso, precisamente por esa razón, vai moito máis aló do que tradicionalmente consideramos un xénero literario. Eu, sinceramente, creo que non é un xénero literario, unha forma de revelación e unha música. Polo tanto, creo que desde ese punto de vista antecede ao propio feito da escrita. A poesía está antes do exercicio da escrita. E tamén dicía outro dos meus pais poéticos, claro, Uxío Noboneira, que non se debe ter por trovador que trova por trovar. É dicir, que non é poeta aquel que simplemente escribe, senón o que verdadeiramente sente. Ese creo que é o principio esencial da poesía, non? A emoción que precede a propia escrita. Alba? Ben, pois, alá vou. Moi bo día, eu tamén estou encantada do convite, a verdade, encantada de coincidir con Marta, sí que coincidín algunha que outra vez, un pouco así de pasada, pero é certo que con Olga, con todo o rebumbio, non, que os premios nacionais trouxeron, non conseguiramos aínda manter unha conversa nestas condicións, non? Entón é ben bonito coincidir así e que sexa ademais neste formato dialogado, digamos, non? Imos ver, Marta, o certo é que é curioso, eu vou tirar un pouquiño do fío que acaba de deixarnos por aí aberto Olga, que é desa idea, dicía no verso, se non lembro mal, Manuel María, que a palabra nomea, crea, non? Crea as cousas, pon orde no mundo. E é ben gracioso, porque no propio Atlas hai un verso que di non hai ordenación que vaya no mundo. Entón, eu tamén quero entroncar con esa idea de establecer unha nova armonía, non? Ou de desordenalo todo para descubrir algo novo. Paréceme moi inspirador o que ven de comentar Olga, xa llo escoitara nalgúnha outra ocasión, esa idea, esa maneira de entroncar a poesía máis ben coa ollada poética sobre as cousas, que para min tamén é moi relevante. Eu comentei en máis dunha ocasión que o Atlas está formado polos poemas que están, pero tamén por moitos os que homenaxeei veladamente, digamos, poemas que nunca chegaron a ser, non? Algúns deles están como enunciados levemente na dedicatoria, que ben longa. En certo modo, para min, se tivese que darvos, non, unha especie de definición ou unha aproximación persoal a que é a poesía, para min o fundamental é a vocación de liberdade, digamos, da propia poesía. A súa posibilidade, a posibilidade que ten de conter o mundo ou de incorporar todo o que lle presentemos, non? Para min o poema é sempre, logo xa o feito de escribir, é sempre un exercicio de comprensión profundo e sorprendente. E sempre digo que coido que iso o que me leva finalmente a escribir, non? A mirada poética póusase sobre moitas cousas, pero non sobre todas escribimos. O que sí que acontece, ou polo menos a min aconteceme, é que unha vez que nos poñemos a escribir, acontecen cousas, non? Pasan cousas novas, pasan cousas inesperadas, e iso é algo ben relevante. Que máis dicirvos? Tamén me gusta moito pensar o poema como unha especie de punto de encontro, non? Como un lugar no que se producen contigüidades que non conseguimos que se produzan o mellor nun ensaio, o mellor pois na fala cotiá, non? De algún modo é sempre para min un intento de capturar algo que queda do outro lado, que sempre vai estar do outro lado, que sentimos que non conseguimos tocar, pero que a imaginación poética
e o traballo final coa palabra consegue rozar. Moi ben. A seguinte cuestión que me gustaría que abordásedes é como chegades vos á escrita poética, non? Sei que Alba escoitaballe nunha entrevista mencionar, e ben a propósito para este lugar no que estamos agora, a importancia do profesorado de lingua galega como animador á creación literaria. Eu penso que é un dos papéis que nos corresponde e o debemos de facer, non? Ela sinalaba que para ela foi importante, e a Olga ten sinalado a importancia da procedencia, non? É dicir, do mundo que nos rodea e que queda capturado nas nosas palabras, non? Entón eu quería saber, que desenvolvades estas ideas ou acheguedes outra resposta diferente a como chegastes vos á escrita poética, non? Agora invertimos a orde, comeza Alba, continúa Olga. Ok, pois fantástico. Eu teño comentado en máis dunha ocasión que para min, que a miña aproximación á escrita tivo moito de xogo. Tivo moito de xogo nese sentido, non, que a psicoloxía infantil lle dá moitas veces ao xogo, que é o do descubrimento dunha mesma. Eu son consciente, funo máis conforme fun facendo anos, de que lin, e este lin hai que colocalo con iluminación, con letras de neón, lin, escribín e debuxei por igual desde moi pequena. E isto foi moi relevante. Non podería imaginar o salto a escrita sen todo iso. Tamén esa especie de magma de debuxar libremente, de escribir o que quería, coido que aínda ten moito que ver con ata que punto hoxe concibo a escrita como un proceso moi ramificado ou como un proceso que é moi dependente doutros, sempre dependente da observación, non? Pero tamén de todo tipo de descubrimentos de moi diferentes artes, por exemplo, que chegan e que impactan en min, non? E logo, evidentemente, nun segundo punto, despois dese xogo da infancia, despois desa liberdade, sí que está a sorte, pois, de que meus pais, por suposto, me animasen a ler, me animasen a debuxar e a de ir atopando profesorado sensible á creación. Non só profesorado de galego, profesorado de castelán tamén, tiven sorte nese sentido e son consciente. E aquí vou tirar un pouquiño do que dixeches, Marta, dos certames, porque sei que os certames traen sempre, non? Con eles unha certa controversia, pero esta miríade, esta cantidade de certames que a día de hoxe hai por concellos galegos, institucións, mesmo por colexios, non? E por institutos, para min foi moi relevante. Foi relevante nun inicio porque é certo que che dá algo así como unha especie de retroalimentación sobre o que estás a facer e que che procura conversas que doutra maneira non terías. E iso é moi, moi importante. Faiche chegar a novos autores, faiche chegar a novas lecturas. Para min, tamén o foi, sempre o recoñecerei, un modo de chegar a amigos, non? De chegar a rapaces ou rapazas que estaban a escribir como eu estaba a escribir e de que aí se creasen lazos moi importantes. Por último, non menos importante, os certames moitas veces dannos a posibilidade de publicar colectivamente ou de dar o paso, non, a revistas, que é algo que pode parecer ben humilde, pero que no seu momento ten moita pegada e que tamén nos abre moito a mirada, non? Entón, para min esa posibilidade de ir publicando cousiñas, non? Ou de ir compartindo cousiñas, é certo que me permitiu entender que o acto de publicar era algo máis ou menos alcanzable, non? Eu nunca o idealicei, nunca me preocupei en exceso por ter que ensinar algo que acababa de escribir, penso que iso é moi san, ou para min polo menos sempre o foi, non? Iso tamén me fixo explorar con moita liberdade pois outras vías que ían aparecendo, que entendo que no caso mellor da miña xeración, pois no seu momento foi a rede, no seu momento foi Instagram, o que fose, non? Pero é evidente que os certames dan lecturas, dan retroalimentación, conseguen amizades, conseguen mesmo traxectorias asimilables entre creadores, e ao final tamén son un primeiro paso, non? Como a facer público o que estás a escribir. Entón, todo este magma de liberdade dende a infancia, de xogo e
desa importancia dos primeiros certames, supoño que é o que fundamenta eses primeiros pasos. A verdade é que dá gusto oírlle a Alba recoñecer o labor do profesorado, non? Agora que ela tamén é profe, pero os que levamos xa no tema tantos anos, non? Nesa canteira constante día a día, pois é moi reconfortante, non? Ver a xente que ven detrás recoñecendo ese labor tan importante, non? Que fai o profesorado, non? Prol da lingua e da literatura, claro. Bueno, pois respondendo entón eu a pregunta, como cheguei eu á poesía? Bueno, pois por camiños ben diferentes os de Alba. Eu cheguei á poesía, non cheguei á poesía escrita de primeiras, eu, como vos dicía antes, claro, pois nacín nunha casa labrega onde non había libros. Había únicamente pois, os libros de texto dos meus irmáns maiores, pero eu non tiña contos, non tiña nada, non tiñamos ni dicionario. Pero non había a cultura do libro, claro, porque non se podía, non había medios, pero había a enorme e profundísima cultura tradicional, claro, a tradición oral. Non? Eu cheguei á poesía a través, por dúas vías, digamos, non? Pola vía da narración oral de meu pai, que era un extraordinario contador, pero tamén, sen dúbida, eu creo que foi o máis importante a través de miña nai. Miña nai é unha muller hipersensible que probablemente, se os tempos fosen outros, pois ao mellor estaría ela aquí, falando de poesía e non eu. Eu estou convencida disso. Pero, claro, miña nai apenas foi á escola tamén, igual que meu pai. Non obstante, ela aprendera de súa nai e de súa avoa algúns romances tradicionais, claro, e tamén algún poema daquela enciclopedia, non, que tiña nas escolas do franquismo. En concreto dous, a Margarita de Baile, claro, de Rubén Darío, La infanta jorobadita, creo que era de José María Pemán. Entón eu escoitaba a miña nai mentres facía de comer, antes de ir eu á escola, é dicir, imaginade, tería 3 anos, máis ou menos, claro. Escoitaba a miña nai, pois, mentre facía a comida ou o que fose, ás veces recitaba, non? E entón eu, claro, quedaba pasmada con aquilo, Margarita está indo a mar, aquilo de un rei que tenía un rebaño de elefantes, non? 400 elefantes paseando a la orilla de la mar, o mar que eu nunca vira, ademais, non? Claro, quedaba fascinada, e infantiña aquela que estaba esperando pola morte, non? Choraba coa emoción da infantiña que morría. Entón, eu pedíalle moitas veces a miña nai que me volvese a recitar aquilo. Entón, eu creo que a mí o que me fascinaba era aquela música, claro, aquel ritmo, que ademais viña da nai. E aquilo creo que permaneceu, sen dúbida ninguna, en min, non? E por iso sempre digo tamén que a poesía é revelación e é ritmo, e música, antes que nada, non? A miña chegada logo á poesía escrita veu, bueno, pois no colexio, claro, a través dos típicos libros de lectura, nos que volvían a aparecer os romances tradicionais, que eu lin 100.000 veces ata que os aprendín de memoria, ata que chegou un momento en que se me acabaron. Xa os sabía, os que aparecían no libro, e entón, máis ou menos, á idade de 8 anos, pois pensei en escribilos eu, porque así non se me acabarían nunca. Entón, no meu caso, a chegada á poesía foi por carencia, precisamente. É unha sede desde a carencia da cultura escrita. Entón, pasei todo aquel verán dos 8 aniños, marchaba ali ao lado dunha fonte, a estar á sombra e ao fresco, porque me parecía que me inspiraba máis aquilo, claro. E entón marchei para ali cun caderniño e pasei todas as tardes do verán ali cun libro de texto do meu irmán maior, onde viñan os tipos de estrofa, etcétera, non? Entón, ali practiquei os sonetos, a décima, todo aquilo, non? Todo o verán. E claro, tamén se convertiu, en efecto, nun xogo maravilloso,
que non me abandonou nunca, e aquela intuición de se os escribo eu non se me van a acabar, pois en efecto non se me acabaron nunca. Eses foron os inicios, unha necesidade moi profunda, de expresión das emocións. Claro, aqueles primeiros poemas, que algúns conservos, teño un caderniño infantil que Marta non sei se acorda, pero que viu algunha vez. Sí, porque hai moitos anos fixemos un recital, agora vou contar aquí para todos, estes intríngulis. Hai moitos anos, a Rafa Villar, que vou acusar aquí públicamente, ocurriuse facer un recital en Santiago, pois a nosa xeración, claro, éramos ben noviños, facer un recital, pero cos nosos poemas de infancia. Entón a trampa terrible foi que os demais levaron ou o seu primeiro libro publicado ou poemas xa de cando eran máis maiorciños. E a única burra fun eu que levei o caderniño de cando tiña 10 anos, claro. E foi maravilloso. Foi un recital estupendo, rimos moito, pasámolo moi ben, pero, bueno, ese caderno conservo, claro, e aí están, bueno, pois esas expresións da emoción, non? Da nena que era xa poeta, porque contemplaba o mundo con mirada poética, claro, herdada da nai. Fascinante o que acabamos de escoitar, que nos contades ambas as dúas sobre os vosos inicios poéticos, non? E tamén esas anécdotas que veñen ao caso de comentar, evidentemente. Ben, imos falar agora un pouquiño destes premios nacionais de poesía, non? Que se veñen outorgando desde o ano 1977, o sea, cunha traxectoria xa de 45 anos, aínda que contan cunha primeira etapa desde 1992. Pero nestes 45 anos de traxectoria desta segunda etapa, non? A lingua galega recibiu o galardón, este galardón de ámbito estatal, no que concorren todas as linguas, non? Até hai 7 anos, que recaeu en Álvarez Torneiro. Logo foi a vez de Pilar Pallarés e a continuación volas dúas, non? Bueno, Olga Novo no caso do Premio Nacional. E no caso da traxectoria do Premio Nacional de Poesía Nova, Miguel Hernández, que ten unha traxectoria máis curta, de 10 anos, xa recoeu en 2 autores galegos, en Gonzalo Hermo no ano 2015 e agora en Alba, non? Creo, se non erro, e isto creo que ten un significado, que son os únicos 2 autores que non escriben en lingua española que recibiron o premio. O resto, os outros 8, todos eles escriben en español. Considerades vos que os premios nacionais están a recoñecer debidamente o lugar que lle corresponde á literatura galega? Pensades que o número de autores que recibiron estes premios dá conta do lugar que lle corresponde, considerando, podemos recuperar as palabras de Gamonera, a poesía de maior relevo, non? E xa enlazando con isto, cal pensades vos que é o estado actual da poesía galega? Olga. Bueno, eu, cando falamos de sistema literario, porque esta é unha cuestión relativa aos sistemas literarios, claro, o hexemónico e os supostamente periféricos. Eu sempre aludo a un cantautor francés que me gusta moito, que é o anarquista Léo Ferré. E el dicía que a sociedade literaria tamén é a sociedade. E, polo tanto, un sistema literario tamén é o sistema. É especular. É dicir, que ofrece, claro, unha imaxe de como funciona, non? A sociedade, neste caso, bueno, unha sociedade literaria, non? Por lo tanto, eu creo que non debe resultarnos sorprendente nin extraño o lugar que calquera das literaturas en linguas minorizadas ocupan no gran sistema literario do Estado español. Isto solamente obedece, bueno, pois a consideración de marginalidade das outras culturas do Estado. Pensemos, por exemplo, que os autores e autoras en lingua asturiana nin sequera poden acceder á concesión do Premio Nacional, por exemplo.
non? É dicir, xa están na marxe da marxe, por non estar considerada a súa lingua como lingua cooficial, etc. etc. Isto dá lugar a que poetas da talla de Xoán Bello ou Berta Piñán, por exemplo, non poidan ter un premio nacional, non? E en segundo lugar, a mí gustaríame facer tamén outra pequena reflexión ao respecto. E é o feito do propio recoñecemento, da palabra recoñecemento. Cando pensamos que o recoñecemento que importa é o que ven desas elites, entre aspas, sí? Das elites culturais, das elites sociais, que o recoñecemento é sair nun xornal de tirada nacional como El País ou non, que obviamente aí non existimos, prácticamente, sí? Poden facer especiais sobre literatura chinesa, eslovena ou que sexa, pero os autores en lingua galega ou en euskera ou no que sexa, pois aí non existimos directamente. Entón eu penso que tamén hai que repensar ben esta idea do prestixio e do recoñecemento. E eu vou poñer para isto un exemplo, que me parece unha idea moi clasista. Vou poñer un exemplo. Eu, no caso dos meus dous últimos poemarios, quixen facer a presentación dos mesmos na Casa da Cultura do meu concello, na Pobra do Brollón, que é un lugariño de menos de 2000 habitantes, baixando, ademais, non? Unha poboación, bueno, pues prácticamente toda pues de xente, claro, labrega, non? A eses actos desa presentación de libros de poemas, pois viñeron, nos dous casos, máis de 100 persoas, non? O cal xa é rechamante, non? É dicir, un público tan numeroso nas cidades, é probable que isto non se producira, claro. Bueno, pois nos dous casos, a recepción desas presentacións ou dese recitado foi extraordinariamente emotiva. É dicir, que aquel público para o que realmente, o sea, aquel público era que o destinatario real e o lector implícito ou o receptor implícito das dúas obras estaba ali presente comprendendo no sentido máis profundo aquelas obras e emocionándose con elas. E aquí iso non é recoñecemento, iso non é prestixio, pois para min é o verdadeiro prestixio, e sen dúbida ninguna o verdadeiro recoñecemento. Eu estou igualmente agradecida, por suposto, ao xuri do Premio Nacional, non? Que ademais revelou neste caso estar constituído por persoas pois dunha sensibilidade, unha mentalidade máis aberta, non? Que noutras ocasións e que tiveron en conta obras escritas noutras linguas do Estado español, non hai que quitarlles ese mérito, pero desde logo eu, a par ou probablemente desde o punto de vista emocional para min, é máis importante o recoñecemento e é máis prestixioso o recoñecemento dos meus, dos subalternos e subalternas do rural galego. Polo tanto, aí a idea de prestixio e a de recoñecemento é moi outra. Moi interesante a reflexión, dende logo. Hai que anotar o que decíamos a respecto do clasismo, do elitismo, porque iso tamén nos leva a outros debates a respecto da linguaxe poética, pero ímolo deixar. Continuamos con Alba. Ben, pois o certo é que tocou moitísimos asuntos, Olga, que me parecen fundamentais e os que querería sumarme 100%. Falando deste recoñecemento, ante o que seguramente poderíamos escoller unha palabra mellor, a ver, eu penso que temos que partir sempre de algo evidente, que é que somos uns completos descoñecidos no contexto do Estado, pero é que non somos uns completos descoñecidos só nós, senón que somos unhas completas descoñecidas as unhas das outras, as diferentes literaturas, chamémoslle periféricas do Estado, non? A miña experiencia persoal é que únicamente lectoras e lectores moi atentos, moi militantes poéticamente, saben hoxe o que está a acontecer
ou xa non saben hoxe o que está a acontecer, senón saberían citar, digamos, nomes relevantes pois para falar da tradición poética catalana ou para falar da tradición poética en euskera. Paréceme importante partir de aquí, non? Entón, para empezar, hai unha especie de, bueno, constante mutismo, non? Ou un diálogo que realmente non existe. Iso, desde aí partimos. Logo, a min pareceme tamén que deberíamos recoñecer a potencialidade que hai en non medirnos desde ese recoñecemento do Estado. Non foi esta semana, a semana anterior, participei nunha conversa, a verdade fantástica, que organizaron os lectores de catalán, de galego e de euskera da Universidade de Cork, e para que pois, nos chamaron a Ángeles Moreno desde o catalán, e valenciana, a Beatriz Chivite dende o euskera, a Elena Barra e a min. Non? Curiosamente, aí emerxeron algunhas cuestións sociolingüísticas relevantes e tamén cuestións sobre... Era un diálogo que non vos lo dixen dirixido ao alumnado destes lectorados da universidade. Non? Entón, iso tamén é relevante. E saíron cuestións moi ligadas a cal é a nosa visibilidade concreta. Aí houve un momento no que xurdiu algo moi fermoso, que é que creo que as tres concordamos en que temos outra visibilidade, non? Entón, máis alá de poder queixarnos ou de lamentar o que acontece ou de sinalar pois esta xordeira constante, é evidente que estas outras tradicións teñen as súas lóxicas, non? Seguramente dicía Beatriz Chivite con moita seguridade que ela sempre creu que os seus libros en euskera tiveron ela leva vivindo fora moitísimos anos, a día de hoxe continúa vivindo en Londres, e que sempre creu que os libros en euskera tiveron unha visibilidade moi distinta da que terían se la escribisen algunha das súas outras linguas, non? Das linguas nas que leva vivindo pois décadas xa neste momento. Entón, iso pareceme relevante, non medirnos seguramente dende este recoñecemento, non esperar a que chegue. Logo, había outro tema, Marta, sobre que acontece exactamente coa traxectoria do Premio Nacional Miguel Hernández e, sendo un premio máis curto, é certo que aí a nómina de poetas mulleres aumenta, e é certo tamén pois que sendo un premio, non? Que realmente non é que teña unha traxectoria tan longa, cando menos está Gonzalo no 2015 e está o Atlas no 2020. Non sei moi ben que lectura poderíamos extraer disto. Gustaríame pensar que o mellor ten máis que ver con que as sensibilidades do xurado neses anos pois foron un pouco máis abertas a outras linguas, pero oxalá tivésemos unha resposta de verdade, ou unha resposta cando menos un pouquiño máis afinada. Porén, eu concordando co que vos dicides completamente, non podo deixar de ter un certo malestar no sentido de que, desgrazadamente, si esta dimensión que dá un premio nacional, si é unha vara de medir. Eu non sei se vos o percibistes, pero a sensación é que tamén en Galiza, onde xa estabades, onde xa a vosa obra era coñecida, viuse un pouco agrandada por ese recoñecemento exterior, non? Dicir, eu lembro perfectamente ir aos poucos días de sair a noticia a comprar os vosos libros para a biblioteca do meu instituto e estar os vosos libros esgotados. Parabéns. Pero, digo, doe, non? Pensar que hai que agardar a que alguén desde fora diga que maravillosa é esta poesía para que nós, que temos a fortuna de tervos entre nós, haxa persoas que vos lean nese momento e non antes, non? Se queredes comentar algo ao respecto. Bueno, isto non deixa de redundar en estas cuestións das que tanto falamos, non, cos nosos alumnos e alumnas e que teñen unha tradición, por desgraza, non, de raíces tan profundas, non? Todos estes temas, bueno, pois do auto e de non ter en conta o propio, de non querer, non, a propia cultura, etcétera.
Isto, bueno, é unha evidencia, por suposto, quero decir que o Premio Nacional, quero decir, eu a cada acto que estiven indo últimamente, ou en cousas aquí en Galicia, quero decir, ponse moi por diante, por suposto, non? Que concesión do Premio Nacional. Cando eu, por exemplo, a concesión do Premio da Crítica Galega, para min é máis importante, porque é a de aquí, é a nosa, claro, non? E como vos dicía antes, ainda indo máis aló, bueno, pois unha presentación dun libro entre labregos, non? E ver emocionarse, chorar a fío o señor que leva a cantina da aldea, que nunca na súa vida leu un libro de poesía, ni moito menos, pero que o entende en profundidade. Entón, creo que temos que ir moito máis aló ou moito máis ao fondo, non? Moito máis á profundidade do que é verdadeiramente o poético, o humano, non? E todas estas cousas do sistema literario, en fin, hai que collelas, bueno, pois entendendo que pertencen precisamente a iso, o sistema e o seu xogo, non? Sí, redundando un pouquiño sobre isto, a ver, eu son consciente de que ten moito que ver, Marta, o que comentabas, co rebumbio mediático que este tipo de premios traen. Eu tamén, de algunha maneira, nunha escala moi diferente, como tardei en sacar libro individual, como tardei en publicar o Atlas, tamén me sorprendeu bastante pois iso, a dimensión, non? Como dunha publicación como tal, individual, de golpe existir, cando eu, pois para mí, ou para o meu entender, xa existía. Quero dicir, eu xa publicaba, ademais era, non sei, penso que sempre liberei moitas cousas, sempre fun como moi aberta nese sentido, deixei cousas en moitos lugares da rede, colaborei con publicacións moi diferentes, de cariz moi diferente incluso, ou facendo colaboracións de diferente tipo, non? Que ás veces o bordaban un pouco poético. Entón, penso que no fondo non deixa de haber un certo aspecto pois, ligado ao mediático, non? Que ao final provoca esa especie de fervenzas sorprendentes, pero que habería que darlle unha volta bastante máis profunda a que estamos a referir precisamente, non? Cando falamos de prestixio, de recoñecemento, longo, etc. Ben, estamos nunha mesa redonda, voume sair un pouco do guión que eu teño aquí previsto e compartido coas nosas intervinientes, porque vou a dar voz ás palabras que están chegando a través do chat. Eu creo que é interesante, non? Este diálogo. Vou comezar por ler, digamos, as valoracións que van. Claro, é que este formato permite iso, non? É dicir, que quen escoita pois poida canalizar o que está sentindo nese momento, non? María de la Paz Chao dicía, que gusto esa reflexión, Olga, o mundo rural tamén é mundo, non? Di Pilar Ponte, agora están entrando moitas mensaxes, non vou ser capaz de lelas todas, tamén está ben aproveitar a vantaxe do lado mediático dos premios. Elvira, repensar o recoñecemento, boa reflexión e conclusión de Olga Novo. María Dolores Suárez di, concordo co argumento de Olga en relación ao prestixio, o clasismo non vai na lingua galega, que sempre estivo no pobo, non? Di Esther, escribir para que sempre haxa poemas para ler, para que non se acaben, non deixedes de facelo. Que importantes, María de la Paz Chao tamén di, que importantes os primeiros anos, que emocións tan profundas, Olga e Alba, non? E hai xa 3 preguntas que ademais eu creo que van as 3 na mesma dirección, non? E van a fiar con unha palabra que dixo Olga nesta última intervención, que foi alumnado. Porque, claro, primeiro leo, non? Primeiro leo que é profe de bioloxía, que nos di, primeiro parabéns e grazas ás 3 poetas. E agora a pregunta, nesta época na que se lle vende ao noso alumnado a importancia ás carreiras STEM, das carreiras científico-tecnolóxicas, relegando as materias sociolingüísticas case a obrigatoriedade, que consello me poderíades dar a min, profesora de ciencias, para que o alumnado entenda a importancia das letras en xeral e da poesía en especial? Tamén, ou sobre todo, para persoas que van estudar carreiras de ciencias. Pablo Rodríguez Vila tamén nos pregunta algo semellante,
di se podedes achegar algún consello para enganchar o alumnado na poesía. El di, pareceme persoalmente moi complicado, non? Finalmente, Pilar Ponte tamén nos di que, bueno, pues que lle gustaría coñecer a vosa opinión como poetas, mas tamén como docentes, de cal é o enfoque que credes que dende as aulas lle debemos dar a literatura e máis concretamente a poesía. Que nos digades como facedes vos. E eu voume permitir lembrar aquí un debate que xa houbo nunhas xornadas de lingua en que o poeta Miró Villar foi moi contundente a respecto do papel que xogamos as profes e os profes de lingua galega no coñecemento e difusión da poesía. É dicir, damoslle a ler aos noso alumnado poesía, como lemos a poesía con o noso alumnado, que, ben, entón, ven o fío destas preguntas que nos trasladan as persoas que nos están escoitando. Eu creo que xa perdín un pouco a orde de quen iba alternando as palabras. Tocalle a Olga? Sí? Veña. Bueno, pois comezamos por Olga, non sei, é que xa me Sí, extraviei. eu tamén me perdí un pouco, pero bueno, creo que vou reunir a resposta ás 3 preguntas nunha mesma, tamén para darlle tempo a Alba. Non hai modo de transmitir nada, nin a poesía, nin calquera outra cousa, a outro ser humano que temos diante, xa non digo alumno nin alumna, a outro ser humano que temos diante, porque son seres humanos cos que compartimos ese espazo, non se pode transmitir nada sen amor. Sen amor polo que estamos transmitindo e sen amor pola persoa que lle estamos transmitindo. Entón, cando falamos de poesía, eu creo que falamos precisamente, dicíamolo antes, non? Desa maneira de estar no mundo, desa mirada. Entón, dicía Luís Pimentel que o poeta é un mestre sen ira. E eu creo que o verdadeiro mestre, e eu sei no por experiencia, porque tiven como profesor a Claudio Rodríguez Fer, marcoume absolutamente, claro, en primeiro de carreira, ainda que eu xa escribía, claro, pero non só me marcou no sentido poético, senón neste outro sentido poético profundo, é dicir, no xeito de estar co alumnado, non? De compartir con el, de borrar a fronteira e a barreira, non? Con ese outro ser humano que eu teño diante. Entón, eu creo que soamente se nós tratamos o que temos en fronte con delicadeza, con respeto que merece, por suposto, e por que non dicilo con amor, non? No sentido profundo, amor ao outro, amor ao ser humano, soamente así poderemos abrir unha porta de comprensión e de achegamento. Iso é o primeiro. Que a poesía ten que ir por diante do poema. E unha vez que conseguimos iso, probablemente ese alumnado recibirá todo o que lle deamos pois coas portas abertas. Sexa poesía, sexa unha lección de bioloxía, que, por certo, o profe de bioloxía, o profe de ciencias, na miña poesía, na de Alba tamén, hai moitísima bioloxía, porque a poesía, desde logo, está atenta á vida, e é, sobre todo, vida. Eu tive un alumnado de ciencias absolutamente fascinado coa poesía. Eu incluso lles dicía, na matemática hai poesía. Cando dicimos que un límite tende ao infinito, iso que é un poema en sí mesmo, non? A mí que se me daban moi malas matemáticas, sendo meu irmán profe de matemáticas, o cal era, en fin, terrible, acabei vendo, claro, a poesía tamén nas matemáticas e vina xa na linguaxe, non? Entón eu creo que isto, o enfoque poético xa ten que vir de antes. E logo, por suposto, para que descubran a poesía, hai que levarlla, hai que amosarlla, hai que lerlla, e teñente que ver disfrutar léndoa, non? E compartíndoa. Iso é o esencial. Por outra parte, hai outra cuestión. Non a todo o mundo lle ten que gustar. É dicir, tampouco nos podemos poñer en situación de impoñer os gustos, os praceres e os saberes aos demais. É dicir, pode haber nenos aos que non lle interese nada. E non pasa nada tampouco. E poden ter unha actitude moi poética, por outra parte, non escribir un só poema tamén. Entón, creo que, bueno, un pouco vai por aí. Eu tive unha experiencia
e sigo as tendo, pero, bueno, tive unha experiencia en concreto absolutamente maravillosa nun centro en Ourense, no IES Blanco Amor de Ourense, ao que eu sempre seguirei pertencendo. E aí vin que tiña alumnado, digo polo tema dos consellos de como facer. Isto é un consello práctico. Eu vin que tiña en distintos grupos, bueno, distintos cursos, non? Alumnado que tiña sensibilidade poética, na escrita xa me refiro, non? Entón decidín facer un pequeno grupiño, xuntalos, inda que eran de idades moi diversas, había alumnado pois, de terceiro da ESO ata segundo de bacharelato, digamos, algún de segundo da ESO incluso. E entón, bueno, primeiro comezou sendo un grupo pequeniño, decidín xuntalos un recreo. Non? Claro, tampouco hai tempo, temos tempos docentes para facer estas cousas fora de horario. Entón, xuntámonos no recreo. E entón, bueno, pois eles trouxeron as cousiñas que ían escribindo, eu levaba algunhas outras que vía que lle podían interesar, incluso moi personalizadas ás veces tiraba un fío e dicía, bueno, e agora imos imaginar a orixe do cosmos, a orixe persoal, de onde vimos, a ver que vos hai a cada un de vos. Entón, na seguinte sesión, eles compartían entre eles e comigo. Aquilo era un grupo no que eu era unha máis, claro, era unha poeta máis compartindo cousas, non? E estableceuse un diálogo entre eles moi profundo, persoal, unha relación que se teceu e que continúa a día de hoxe. Algúns deles, como Iago González, xa é un poeta o que podemos ver en recitais e que próximamente publicará o seu primeiro libro, xa está recollido en algunha antoloxía. Bueno, pois isto creouse ali, naquel pequeno club dos poetas vivos no Instituto Blanco Amor de Ourense. Para min era unha absoluta delicia, de verdade, aqueles momentos compartidos con eles, o sea, ver medrar, ver nacer un poeta, o sea, que maior privilexio, non? Pode haber. Entón, eu creo que o que hai que facer é humildemente, con paixón, transmitir o que amamos, non? E todo o demais eu penso que ven dado só. Pois a verdade é que me parece bastante a pregunta do millón. Eu teño que recoñecervos que a miña experiencia no ensino secundario obrigatorio, no bacharelato, é mínima, realmente é unha experiencia aínda de meses. Sí que é certo que tiven, non, experiencia achegando poesía a outras idades, pero é certo que tamén era alumnado bastante peculiar, non, bastante especial, como que intereses vitais moi marcados. Entón, o máis relevante de todo, para comezar, é precisamente coido esa actitude, non? A actitude de respecto absoluto a eles, a actitude de amor non só ao ser humano, senón tamén por aquilo que compartes. Eu creo que no fondo, eses entusiasmos sempre se detectan, sempre resultan profundamente honestos, profundamente cribles por parte de que nos recibe, non? E iso é fundamental, se non se parte de aí é moi difícil que acabemos achegando poesía ao outro, non? Que é o que acontece? Aquí imos coa contrapartida. Que eu tamén, polo menos este ano, fun moi consciente dos prexuízos que pesan, non, sobre a poesía, de como moitas veces parece que hai que desandar camiño andado e dicirlles cada vez que aparece un poema, non? Relaxación. Non se trata, non, de que nos poñamos a contar inmediatamente sílabas, a detectar as máis figuras retóricas posíveis, e parece que esa é un pouco a dinámica que teñen interiorizada, ou polo menos algúns grupos, non? É sorprendente que se chegue case pois a bacharelato tendo esa idea, tendo a idea de que cando aparece un poema temos que diseccionalo directamente, non? Algo que para min é, en fin, é contrario ao meu proceder, pero xa non o meu proceder poético, senón o meu proceder como lectora libremente, o meu proceder mesmo dende o punto de vista crítico. Eu nunca funcionei así, nunca disecciono as cousas en primeiro lugar. Entón, iso, teño a sensación de que pesan prexuízos, de que hai que desandar o andado e de que é moi importante ter sempre en mente que fronte á idea de querer completar o outro ou de querer completar a mente do outro ou as mochilas do outro de contidos,
o que hai que facer é exactamente o contrario, de que hai que descubrirlles que a poesía moitas veces descobre novos ocos ou descobre novas preguntas ou lles permite indagar en cousas que nin sequera pensaron firmemente que querían indagar nelas, non? E que nese xogo, nesa descoberta, van a topar algúns, posiblemente, algo moi liberador e algo que os acompañe e que os faga estar no mundo de outra maneira. Eu tamén lle repito moitas veces, cando vexo que un poema non funciona, non? Ou que non acaba de chegar a un grupo, que efectivamente hai un poeta para cada quen, e que máis alá diso, pois non pasa nada, que a non todos nos gusta a poesía, a non todos lles gusta a ópera, a non todos lles gusta xogar ao fútbol na fin de semana, e non pasa absolutamente nada. Que aquilo polo que eu apostaría realmente? Por darlles a entender a amplitude do poético, porque non queden cunha concepción superpechada de aparece un poema, aí vamos, non? Aí vamos a diseccionalo, non sabemos moi ben por que esta persoa fai isto coas palabras, vai a pesadez, pero temos que sacar algo de aquí, non? Todo o contrario, eu apostaría por ensinarlles poesía moi diferente unha doutra, por facerlles ver que precisamente os poemas conteñen o que se queira que conteñan, que realmente son pequenos mundos e que son unha maneira fascinante de achegarnos á mente doutra persoa, non? Case de ver cos ollos doutro. E non sei, ao mellor quedoume algo abstracto, pero estes son os meus pensamentos fundamentais. Eu creo que ambas as dúas viñestes a coincidir nunha cuestión que eu comparto completamente, que é, efectivamente, en contaxiar a paixón da poesía, non? É dicir, o máis importante, o primeiro, é que o amor que nos sentimos polas palabras, eles o vexan e se poidan contaxiar del, porque se contaxian, non? Entón, quizáis, o primeiro consello tamén é que sexamos os propios docentes os que nos deixemos levar pola poesía, os que temos que ler poesía e deixarnos levar por ela, non? Bueno, por aquí está vendo moitísimas mensaxes trasladándonos ao interese do que estamos a comentar. Oliver, que eu non sei se non será, ademais de profesor poeta, fala de que eles no seu centro que abren os micros nos recreos para que poidan ler os seus poemas, como un speak corner pero poético. Tamén di Oliver que, lamentablemente, pois a disección do poema no ensino é algo moi latente. Bueno, eu vou recoñecer a un mea culpa como docente pola presión dos programas. E temos tamén aquí outra, bueno, quero ler o que di Esther: como nena que vin pasar o tren diante da miña casa en San Clodio, preto da Pobra do Brollón, chamaronme a atención eses dous avós de Atlas e de Felicidade que traballaron construindo os túneles polos que aínda hoxe pasa o tren. Grazas por visibilizar tamén ese rural. E teño tamén aquí escrita unha pregunta a que lle vou dar paso, porque ademais enfía coas que nós temos no noso guión. Por se hai algunha nova quenda de preguntas. Dicía Yolanda Castaño a mañá que Xela Arias sería unha grande feminista se vivise hoxe. Vos, que xa vivistes o movemento feminista nun momento menos incipiente, en que medida pensades que a vosa poesía contribuiu a fortalecelo? Alba. Case esquezo prender o micro. Que complicado. Eu moitas veces teño a tentación, non, de responder pois escapando un pouquiño destas preguntas e dicindo que non creo que me corresponda a min medir, non, a pertinencia real daquilo que escribo con respecto a determinado discurso, non, ou con, non sei, non acabo de entendelo así. Eu concordaría moito máis coa posibilidade, digamos, de que imos ver. Penso que isto tamén imos organizar ideas. Isto poderíamos entroncalo moi ben, non? Poderíamos entroncalo moi ben coa nosa propia tradición poética, co que foron os discursos da poesía escrita por mulleres nos anos 80 e nos anos 90. Está claro que en determinado momento
as mulleres se apropiaron, digamos, pois de determinado imaginario feminino. Este imaginario feminino é sempre unha construción, evidentemente, pero apropiáronse del, deronlle a volta, noutros, pois, imaginade, noutros panoramas, noutras tradicións, incluso escandalizaron un pouco o público a través da exposición de determinadas temáticas. Penso, por exemplo, pois, nesa poesía confesional dos anos 60, dos 4 de Boston, non? Nunha plaza ou nunha sexton. Houbo un fondo traballo, un profundo e un consciente traballo de darlle a volta a moitísimos pois, materiais do doméstico ou materiais non do puramente íntimo, a todo aquilo que fora caendo no saco da feminidade. Ben, entendido isto con moitas aspas. Que é o que acontece? Que dende outro punto de vista, eu creo, Xela, curiosamente, Xela a quen acabamos de citar, era moi rosmona, era moi libre con todo isto. Xela tamén insistía fondamente en que o seu compromiso estaría sempre coa palabra, con escribir desde ela, non? Eu é así como concibo a miña escrita. Eu cando escribo nunca penso como tal na necesidade de representar non, a miña condición de muller ou na necesidade de apuntalar esa condición. Pero que acontece? Que, por suposto, escribo desde min, escribo desde a miña experiencia. Entón, todo iso vai permear os textos dunha maneira ou doutra. Non? Moitas veces as persoas len como pseudo-feminista unha parte do poema inicial da historia dos tulipáns, sobre todo esa parte que fala de confiar na historia das palabras porque non se pode confiar na historia dos homes. Cando para min iso sempre tivo unha dobre lectura, porque o poema xa é antigo, e por suposto para min iso tiña moito que ver con que a historia que chega a nós moitas veces é unha historia completamente coutada, completamente terxiversada, e con que o traballo poético non? Ou a aproximación, digamos, á etimoloxía, a raíces das palabras, a min en determinado momento chegada á universidade, por exemplo, anos de filoloxía, procuroume, digamos, unhas satisfaccións ou a ilusión dunhas certezas que para nada me procuraban, digamos, outros discursos ou que para nada me procuraba a historia, non? Con maiúsculas, entre outras cousas. Entón, cústame dar unha resposta contundente a isto, pero sumaríame a esa Xela que insistía en escribir dende muller, dende miope e dende galega, pero que insistía tamén en que, sobre todo, o seu compromiso estaba co propio poema, non? Estaba co que ela sentía que precisaba escribir. Olga. Pois a verdade é que concordo no esencial con Alba, claro, creo que os puxo moi ben, porque, claro, na obra de Xela, digamos que o eixo esencial, por suposto, é esa denuncia do equilibrio, claro, e a procura absoluta da independencia creadora. E, polo tanto, hai que pensar que é unha voz que se amosa moi rebelde a calquera categorización e que, polo tanto, representa en profundidade o que é verdadeiramente un poeta ou unha poeta, non? Alguén que escribe libremente, polo tanto, desde a autenticidade vital, desde a coherencia persoal, e, polo tanto, moi independente de outras cuestións sistémicas, non? E volvemos outra vez ao asunto do sistema literario. Entón, ao mellor hai que ler desprexuizadamente, con ollos máis libres, sen ter sempre o mellor en conta, en efecto, en cadre xeracional, se damos colocado o escritor ou escritora ben aí nese cadriño que nos queremos formarlle, non? No que o queremos situar porque nos vai ben para explicarlo na clase, por exemplo, non? Ás veces escapamos absolutamente, non? Desas categorizacións, deses cadriños, desas clasificacións, porque a poesía tamén é iso, é escapar, non? De toda a xerarquización. En todo caso, no tema que se preguntaba, non? Sobre a cuestión da escrita das mulleres, claro, tamén temos que recoñecer máis consciente ou menos conscientemente que provimos dunha tradición literaria marcada por unha figura fundacional que é unha nai, non? Das letras, que é Rosalía de Castro, nada máis e nada menos. E iso, consciente ou inconscientemente, levámolo, non? Todas as autoras galegas.
como levamos, claro, estratificada dunha maneira ou doutra, máis ou menos, unha tradición literaria feminista, non? Eu, por exemplo, comecei a ler a Xela Arias a partir da lectura dun libro doutra muller que era o xa clásico, claro, Literatura Galega da Muller, de Carmen Blanco. Eu aí, bueno, pois, de algunha maneira, iniciei-me tamén na lectura das autoras que nos precederan ou nas contemporáneas. Iso é moi importante. É dicir, a existencia non, digamos, dun modelo, no sentido clásico, a seguir, pero sí dun camiño que xa está aberto para recoñecérmonos e non sentirmonos soas. É dicir, que ao final é tamén recoñecerse nunha rede de sororidade, nunha rede fraterna, non? Que fai que non nos sintamos soas, non? Eu creo que ese é un dos grandes postulados do feminismo, claro, e creo que isto de alguna maneira nos marcou, desde logo as autoras que, bueno, o canon nos sitúa na xeración dos 90 e da que beberon posteriormente, non? As escritoras que viñeron despois. Tampouco me corresponde a min dicir, obviamente, en que puiden eu influir ou deixar de influir nas que viñeron despois. Eu escribo como vivo, moi libremente, ás veces moi á marxe tamén dos ruídos mediáticos, e o único que intento é transmitir a necesaria felicidade, é dicir, a chegada dunha idade feliz para todos, non? En armonía universal, como falábamos ao principio. E máis aló diso, pensar en influencias, eu creo que tamén sería unha cousa de ego bueno, que a mí me resulta un pouco allea, non? A ver, efectivamente, eu estaba agora, cando vos escoitaba responder, estaba pensando na soberanía estética daquel manifesto da Asamblea Nacionalista de Lugo e despois do exercicio da soberanía estética por parte dun Manuel Antonio que, por certo, está moi presente en Xela Arias, non? Entón, efectivamente, a ver, é unha realidade. A poeta escribe o que quere escribir en cada momento, exerce a súa liberdade creadora, non? Porén, como escritoras e como lectoras, igual que cando lemos un libro e interpretámoslo dunha maneira determinada en función da bagaxe que traemos canda nós, pois eu penso que tamén como escritoras pasa algo semellante, non? Por exemplo, no caso de Xela, vou entroncar isto, é dicir, coa función da literatura, da obra que se crea, non? É dicir, porque, bueno, podemos o mellor decir que non hai unha intención determinada a hora da creación do texto, pero o que si hai é unha traducción do contexto en que vivimos, da nosa forma de ver o mundo, non? A palabra poética. Entón, Xela, na entrevista que lle fai a Ana Romaní, dille que é unha obriga da poesía non só o que se diga, senón tamén como se diga. E que a nosa función, a das poetas, é cuestionar o que hai precisamente para dar pé a construirnos mellor. Levando estas palabras a máis alá, a pregunta é se, aínda que se escribe dende a liberdade creadora, os textos, a literatura, a poesía tamén, porque a poesía, bueno, xa falábamos ao inicio, non? Decía Olga, creo, que a poesía é anterior á poesía, é anterior ao poema, é unha forma de estar no mundo e unha forma de ver o mundo. Entón, si o texto literario debe abrir a mente das persoas a unha nova realidade, si ten unha función de cambio na concepción do mundo. Non sei si engarcei, porque quixen xuntar o que viñamos falando, o que tiñamos previsto, se engarcei ben a cuestión, non? Olga? Claro, por suposto,
escribimos desde un lugar e un tempo determinados, ¿no? A poesía vehicula experiencias profundas dun ser que, en efecto, vive aquí e agora. E, polo tanto, a través da poesía, da propia emoción do poeta, vehiculamos esa realidade e construímos outras, non? Personalísimas. Polo tanto, claro, a función tamén ten, digo, a poesía tamén ten esa función transformadora, non? Cando lemos a un poeta estamos, como dicía Alba, non? Observando, contemplando o mundo desde outros ollos, non? Esa é unha das grandes riquezas, non? Da literatura, non? Que nos fornece a posibilidade de non ter unha visión monolítica, non? É só desde nós mesmos, senón de abrirnos portas, por suposto, a outras perspectivas. Claro, por iso Platón non quería os poetas na súa república, non? Porque desestabilizamos as visións monolíticas, desautorizamos a autoridade, non? Polo tanto, desde ese punto de vista, a creación poética é sempre revolucionaria, porque sempre procede de algo que non hai, que non existe, estamos creando algo novo, absolutamente, polo tanto, en si mesmo contén unha potencia moi perturbadora, claro, para o sistema. Alba. Bo, pois é certo, concordo plenamente. É moi importante o que vimos de salientar de Xela, e creo que estamos, ademais, en moi pouco tempo recollendo moi ben cal foi sempre a súa actitude, non esa actitude case de pedernal de continuar, non, a resistir a calquera tipo de etiquetaxe que se lle quixese poñer. Pero, ademais, había outra noción que, se non me equivoco, Xela deixara nunha conferencia do 2001, esta conferencia que anda pola rede, a de para que, non, os poetas hoxe, era esa idea do poeta como unha especie de miradoiro, que creo que la di un dos poucos miradoiros libres que ten a sociedade, non? Para min iso é moi relevante. Esa posibilidade, e isto entronca, penso que moi ben, co que dicíamos ao inicio, coas nosas perspectivas sobre o que é o poético e a mirada poética, coa posibilidade de entender a poesía como un proceso distinto de comprensión, non? Ou como un proceso de descubrimento do mundo completamente diferente, completamente novo. Unha das poetas que eu lin con máis interese insiste sempre en que o que ela quere conseguir nos poemas é Carson, que non o dixen, é Anne Carson, que o que ela quere conseguir, igual que creo que dicía Virginia Woolf sobre George Eliot, era algo así como unha fragancia de entendemento, non? Que cando outra persoa comparte o texto, cando outra persoa percorre ese texto, poida seguir case, non? Como se poida seguir os enlaces desa outra mente, non? Poida maravillarse, poida sorprenderse e poida ser consciente de até que punto somos diversos, até que punto hai moitísimo, non? Que escapa da nosa comprensión. Non sei exactamente que lle temos que pedir á poesía ou que lle temos que pedir aos poetas, pero eu, cando menos, as poetas que máis leo, pídolles precisamente que me sorprendan, non? Pídolles que se divirtan. A min tamén me parece moi liberador. É un alivio importantísimo sentir que nun texto hai un gozo explícito, non? Que hai unha especie de divertimento xenuíno, non? Ou de descubrimento xenuíno no texto que estás a ler. A min os poetas que máis me gustan mánchanse moito no proceso de escrita, son poetas normalmente moi atravesados por outros autores, por outros textos, por outras artes, por outras tradicións. Entón, sei que me fumo un pouquiño, pero todo isto para min parte, xúrovolo, do mesmo lugar, e ese lugar, non? Esa noción de que, por suposto, que a poesía pode ser, e sobre todo nos nosos días, nos que parece que estamos completamente rodeados e bombardeados por tramas e por ficcións, non? E por un mundo que cada vez é menos físico,
os poetas poden resultar sempre, poden procurar unha ancoraxe moi interesante en todos eses outros mundos que parece que se esvaecen, non? Se non son simplemente o mundo da ficción ou un mundo facilmente consumible, digamos, por capítulos. Moi ben. Imos volver ao título da mesa, Poesía feminina galega actual, non? E imos botar a vista sobre uns datos que se publicaron no libro branco que publicou a Elga, non? Nese libro blanco pódese ler que a media de idade dos escritores sitúase nos 56 anos, mentres que a media de idade das escritoras sitúase lixeiramente por debaixo dos 50. Isto nunha base asociativa que foi a que participou da elaboración do libro branco, que devolveu unha caracterización, un perfil fortemente masculinizado e cunha idade media elevada, non? Onde o que puidemos comprobar é que as mulleres están máis presentes nos tramos inferiores aos 45 anos. A parte disto, que eu agardaba, desde logo, que fose así, hai outro dato, e ese non o agardaba tanto, pero tamén está aí, non? E é que no perfil das escritoras seguimos sendo nosoutras as que declaramos que a nosa creación é máis esporádica. E isto era algo que se analizaba xa, lembro, nun monográfico da Festa da Palabra Silenciada hai moito tempo. E aí sí que vai a miña sorpresa, non? Que isto siga sendo así, porque desde logo non me parece nada positivo. Que pensades vos destes datos que acabamos de ler? Que lectura pensades que nos ofrecen? Porque para as tres que vivimos a xeración dos 90, eu particularmente, por ser a de máis idade, recibín o que recibín naquel momento era como que chegáramos ao cume xa, está aquí, tranquilas todas, está todo acadado, conseguido, xa, magníficas. Como encaixan os datos que nos están dicindo o contrario, con aquelas afirmacións, en fin, cale, as escritoras somos as que temos que ser, aínda non, en fin, que opinades? Olga. Pois creo que vou volver a Leo Ferré, sí? De que o sistema literario tamén é o sistema. Ten a mesma explicación, é dicir que neste momento pois haxa unha maior presenza, non, de mulleres escritoras máis novas, digamos, responde á apertura, claro, do sistema literario galego como a todos os outros, non? A unha maior presenza das mulleres como acontece en tantos outros ámbitos da nosa sociedade. Entón, é esa incorporación paulatina, non, do mundo das mulleres, non, o mundo laboral, o mundo das artes, e unha maior visibilización, claro, do noso traballo, da nosa existencia, non? Entón, eses datos, en efecto, como ti dis, Marta, eran esperables, claro, non? Creo que a análise é bastante sinxela. Por outra banda, o tema de ir á creación de xeito máis esporádico. Bueno, isto tamén pode ter que ver con procesos de profesionalización. É dicir, na propia pregunta está un pouco isto implícito, é dicir, como eu considero que vou á escrita poética, ou como eu considero que ese tempo é menor ou maior, ou necesitaba máis ou necesitaba menos. Claro, eu son docente, son nai tamén, polo tanto, bueno, podería ir cara esa reflexión, é dicir, non teño tempo suficiente para a creación, non sei ata que punto nos podemos cuestionar exactamente iso. É dicir, eu non son unha profesional da escrita, son unha profesional da docencia, pero non da escrita. E a verdade é que tampouco me gustaría selo, non? Por razóns persoais, non? Pero non me gustaría.
Entón, o tempo que eu dedico á escrita, que é un tempo de calidade, ese tempo do silencio do que falaba antes Eva Veiga, non? Ese tempo no meu propio cuarto, claro, da nosa Virginia Woolf, claro, creo que non pode obedecer a esas taxonomías, non? Pero é un tempo ou outro, un tempo diferente. E aínda así, volvemos outra vez a que o sistema literario tamén é o sistema, e, polo tanto, a maioría das mulleres dedicamos máis tempo cos homes aos cuidados, en efecto, a cuidar das nosas criaturas, dos nosos pais. Na miña obra hai un elemento moi presente que é o cuidado dese pai enfermo, non? Dese poema de Anquises, non? En Felicidade. Por suposto, ese é un aspecto da nosa experiencia como mulleres no seo desta sociedade aínda tan carregada, non? De tics patriarcais que necesariamente ten que repercutir na nosa vida diaria, claro, na nosa experiencia como seres humanos. Entón, revirte, conflúe precisamente nese exercicio tamén da arte, no tempo que podemos dedicar á reflexión, incluso ao autocoidado, por suposto. É dicir, que aí hai dúas vertentes, non? A profesionalización ou non, pero tamén, por suposto, claro, vivimos na realidade que vivimos. Dito isto, teño que dicir que eu non é que teña a sorte, senón que gozo de, bueno, pois de ter unha parella e unha filla que, desde logo, comprenden en profundidade a miña necesidade creativa e teño ese cuarto propio e podo gozar profundamente del. Creo que este debería ser un dereito inalienable. Alba. Ben, pois, mirade, para referirnos a isto, penso que vou recuperar a memoria dunha pequena reportaxe que se me encargara desde Luces, haberá cousa de 4 ou 5 anos, por aquela reportaxe que o que procuraba era medir o peso real da poesía escrita por mulleres e das mulleres nesa poesía, na historia non recente da literatura galega. Eu contactara con María Xosé Queizán. O meu interese era escoitar de primeira man cales foran para ela os fitos da festa da palabra silenciada, non? Ou como se moveu, non? Para ela toda a enerxía que a publicación canalizaba. Entón, eu ia explorando o porqué desa presenza, non? Das mulleres na poesía, se era a que digamos, se presentara case como consenso, se non era tal, a que se debía, esa era un pouco a exploración. E sorprendeume moito atopar a unha María Xosé Queizán que non deixaba de insistirme en que o encaixe das mulleres na poesía galega contemporánea ofrecía unha lectura moi espiñenta, porque para ela non estaba garantido, nin moito menos, ese cuarto propio espacial, pero tamén temporal, no sentido da dedicación que a narrativa require. Entón, eu recordo que a conversa virara bastante por esa vía, e ela insistíame en que precisamente, ao mellor, se había tantas mulleres na poesía galega, máis alá de termos a figura padroeira de Rosalía, que por suposto que é un feito, ademais, peculiar, non? Dentro das historias literarias que podemos coñecer ou que temos ao redor. É un feito, sen dúbida, peculiar. Pero máis alá diso, habería que valorar canta relevancia ten esa poesía como xénero máis amable, xénero cuns circuitos moi particulares e que normalmente non dependen moito do mercado, é dicir, ninguén se mete, digamos, na poesía pensando, pois non sei, nos seus dereitos de autor ou pensando non nos contratos millonarios que vai asinar para que aquilo se verca a outros, pensade, non? A outras linguaxes fílmicas ou o que sexa. Entón, pareceme moi relevante tirar deste fío, porque ás veces celebramos toda a enerxía ou toda a presenza
das mulleres na poesía recente contemporánea sen acabar de atender a todo isto, sen acabar de atender a por que precisamente poesía, non? Ou que implica a presenza real de mulleres na narrativa galega, esa escasa presenza. O mellor iso tamén o habería que preguntar, non? En relación con isto mesmo. Persoalmente, eu é certo que fui unha adolescente que medrei lendo a poesía dos 80 e dos 90. A min fascinoume, quero dicir, eu aprendín moito, eu fui moi feliz e a día de hoxe considérome privilexiada por poder atopar como lectora pois aquela malla, non? Aquela rede infinita de resonancias, aprendín moito de aí. Pero a día de hoxe, malia toda esa enerxía dos 90, penso que tamén hai un consenso bastante claro en que pois a xeración dos 90 tivo un acompañamento crítico case a pé de páxina, non? Tivo un acompañamento crítico que fixo que se consolidase un pouquiño a etiqueta de boom feminino dos 90, non? Ou que quedase iso claro ou se mediatizase un pouco ese contido. Mais alá diso, a min os datos, debo dicir que non me sorprenden moito e que creo que lle habería que dar unha volta a por que precisamente poesía, non? Cales son as particularidades do xénero e por que as mulleres neste caso poden ter un peso e o teñen na poesía galega contemporánea, pero ao mellor non tanto noutros xéneros. Eu penso que nin siquiera no xénero poético, porque os datos os datos tamén do que nos falan é de que, por exemplo, un lugar común adoita ser dicir que as mulleres son as que gañan os premios, a resulta que a realidade dos datos non é esa. Aí hai unha diverxencia entre as estatísticas e o discurso, non? Ben, e continuando co que decías a respecto do cultivo da poesía, do xénero da poesía, claro, é que a min foi o que me sorprendeu, digamos, o que me doeu máis, non? Constatar que, despois de tantos anos, seguía vixente a premisa que se publicou na Festa da Palabra Silenciada, xa digo, hai moito tempo, a respecto da idade media das narradoras. É dicir, cando as mulleres comezan a publicar narrativa? Que idade teñen, non? E non sei se era María Mercé Marsal a que dicía expresamente que cando rematan os coidados, cando os fillos comezan a ser adultos, as mulleres entran no terreo da narrativa. Entón, iso é evidente que o que claro, somos un reflexo do sistema, da sociedade, por suposto. E aí estamos, non? Dicir, bueno, eu un pouco tamén estas preguntas van dirixidas a desmontar certos lugares comuns, non? Porque eu non sei, pregunto-vos, nalgúna vez sentistes que houvese nesa afirmación de que hai moitas mulleres escribindo, de que hai moitas mulleres poetas, moitas mulleres que gañan premios, un remorso porque esteamos escupándolle o espazo a alguén? Tivestes algunha vez esa sensación? Quero ser polémica. Alba. A ver, coido que é evidente que hai unha sospeita implícita, non? Nese constante recordar ata que punto existe pois unha forte presenza de mulleres na escrita poética galega. Iso pareceme moi relevante. Mais alá diso, a título persoal, eu debo dicir que, salvo escasísimas anécdotas nas que me sentín convidada ou requirida en determinados eventos por ser a rapaza que escribe, non? Salvo eses escasísimos eventos, non percibín grandes diferenzas no trato. Iso tamén debo dicírvolo. Pero iso está aí. E non deberíamos tampouco esquecelo, que moitas veces non deixamos de ser un pouco esa peza pois que falta ou que hai que colocar. Entón, en fin, iso fala por si só, penso. Eu, como xa son máis vella que Alba, pois aí xa podo... o anecdotario igual é un pouco máis amplo. Claro, cando Yolanda Castaño ou Lupe Gómez ou máis eu
no inicio, non, da nosa produción editorial, publicábamos textos interpretados de corte erótico, moitas desas lecturas sabemos que obedecían, bueno, pois a un intento clasificatorio, por suposto, reducionista, porque cando un lé só desde unha perspectiva perde moitas outras lecturas, moitos outros estratos que hai nesa obra, por suposto, pero logo tamén hai, por suposto, unha lectura morbosa. Nalgúns casos, de algunhas de nós, líase esa obra como se estivese lendo o noso corpo, ou mirábase o noso corpo, digamos, non? Iso por unha banda, o que trasluce moitas cousas, eu creo, non? No referente a case esa insinuación, non, de xa estades moi presentes, eu agora coa concesión do Premio Nacional, un editor, non vou dicir o nome, pero un editor madrileño manifestou nun medio nacional que, bueno, analizaba, ¿no? Analizaba a cuestión dos premios e todo isto, e dicía moi directamente que, bueno, que como agora nos xuris dos premios había mulleres, que as mulleres sí, iso está publicado, as mulleres se apoiaban entre elas, e que ademais agora que claro, como nos xurados tamén había escritores nas linguas, non dicía minorizadas, nas outras lenguas, dicía, pois que eles tamén se apoiaban entre sí, é dicir, que os sistemas literarios galego, catalán e vasco, había aí unha rede, non? Clandestina, casi oculta, non? Para apoiarse entre eles. Polo tanto, a conclusión que había que sacar da súa exposición é que a concesión do Premio Nacional ao meu libro non obedecía en absoluto á calidade da obra literaria, do cal non falou en ningún momento, por certo. Ele non falaba en ningún momento da calidade das obras, non? De ningunha. Soamente falaba deses criterios de sistema literario corrupto, non? Porque xa é unha visión desde a corrupción, claro, non? Entón, bueno, pois creo que é unha anécdota, simplemente, non hai que darlle máis importancia da que ten, claro, pero que é bastante reveladora, é dicir, se fose un home escribindo en castelán, preguntaríase iso, pero como o premio se lle concedeu a unha muller que escribe en galego, hai que xustificarse. Eu teño que xustificarme por que me deron ese premio, non? Así funciona. Efectivamente, son os lastros que arrastramos, non? Cos que temos que bueno, continuaremos lidando con eles até rompelos. Ben, a min gustaríame que a partir deste momento pois calquera pregunta que calquera das persoas que nos está escoitando queira facer, que aproveite esta xa recta final. E entón vou recoller aquí unha intervención que enviaron á organización de Antonio Bouzamayor Romero, ¿no? Que decía, por que credes, como poetas e docentes, que no caso do galego non se potencia máis o coñecemento dos autores e autoras galegas dentro da educación diaria nas escolas galegas? Por que esa obsesión polo currículo? No meu caso non sabía nin oír a falar nunca de Xela Arias, eu son enxeñeiro e son do eido industrial, e aí non hai moita cultura galega. Entendo que o que está dicindo é que na formación que recibiu no seu período de estudante no ensino obrigatorio nunca escoitou falar de Xela Arias, e nos traslada esa visión súa, que, bueno, vos me diredes se a compartides ou non, a respecto de que pensa que en galego, na materia de lingua e literatura galega, non potenciamos o coñecemento de autores e autoras. Entón, que tedes que dicir ao respecto, Olga? Non entendo moi ben a cuestión, non? Se non se potencia desde a propia materia
de lingua galega. Entendo que se refire a iso, non? É dicir, que o que está, bueno, aquí o que di textualmente, como poetas e docentes que no caso do galego non se potencia máis o coñecemento de autores e autoras galegas dentro da educación diaria nas escolas. Xa. Bueno, pois é probable... Ui, volvo a ter o retorno agora. É probable que no seu curso na súa experiencia académica pois batese con persoas que ao mellor pois non querían trasladar, claro, ese amor pola lingua ou pola literatura, pero eu sinceramente considero desde logo na actualidade que o profesorado de lingua e de literatura galega é un profesorado absolutamente implicado, non? En trasladar o noso alumnado da mellor maneira posible, desde logo non só a paixón, non? Pola literatura, senón, e quizáis sobre todo, facer esa necesaria e profunda limpeza, non? Fronte, bueno, a eses estereotipos cos que os nenos seguen batendo, non? Na súa vida cotiá, só hai que escoitalos, hai que estar atentos ao que nos din, e todo o que teñen arredor, é dicir, eles mesmos son vítimas, non? Da situación. Entón, eu dou clase a Monforte de Lemos, que non é precisamente un lugar onde o galego estea moi presente, e cada día enfrontome a iso, non? Como ir á canteira, diariamente. Meu avó foi escavar un túnel para que pasase o tren, pero eu vou escavar outro cada día, e hai que facelo con, bueno, con paciencia e con moito amor, e comprendendo que os nenos son verdadeiramente, bueno, pois o produto, non? dunha historia, non? Da historia dos vencedores, realmente. Eu non lle lo digo porque me dá pena dicírllelo, pero moitas veces penso que son a evidencia de que sí pasaron, e que temos que facer o traballo de que non sigan pasando. E non sei, había outra parte da pregunta, creo. Non, logo viña, eu creo que unha reflexión... sí, a obsesión polo currículo, que ao final estaba respondendo á pregunta que facía, decir, estaba dicindo que non dábamos a coñecer a autores e autoras por mor de que estamos obsesionadas co currículo ou que temos o peso do currículo, non? Sí, bueno, eu creo que hai que intentar navegar como mellor poidamos, e creo que o facemos constantemente, navegar como podemos no medio dese currículo e dos estándares de aprendizaxe e de todo iso. Bueno, ás veces hai que ser listos e saber xogar tamén no medio diso, buscar as fendas por onde podemos, porque se pode facer, hai xeitos de facelo, subverter, non? Todo ese sistema que nos impoñen para, bueno, pois para amosar a beleza, non? Xa está, non? Eu creo que hai que acompañar coa vida a propia vida tamén, non? E ás veces, bueno, pois hai que ser un pouco subversivos respecto ao que se nos pide tamén, para facer unha aprendizaxe verdadeira, profunda e de calidade, que sexa significativa. Espero que non me fale ninguén da inspección educativa, por certo. Non dixeches nada que estea fora de lugar, todo o contrario, efectivamente sí, hai fendas nas que dentro do currículo o que podemos é achegarnos máis. Antes de que interveña Salva, a persoa que nos escribía, Antonio Bauzo Maior, amplía o que dixo antes, e di: teño 42 anos, son de Ferrolterra, unha zona castelán falante, onde apenas falaban de Rosalía nas clases de lingua. Ben, debo dicir que, claro, a miña experiencia seguramente por idade ou por sorte, que moitas veces restamos o azar, pero co azar conta moito. A miña experiencia é ben diferente. Eu tiven exemplos de bo profesorado, de profesorado incluso o que eu chamaría non bastante orixinal ou bastante arriscado, na súa maneira de enfrontar o currículo e as vicisitudes e as necesidades todas do currículo. Alén diso,
É certo que ao mellor fáltame, non, un pouquiño de, bueno, pois seguramente de traxectoria ou de maior detemento nos centros a día de hoxe para poder dar unha resposta convincente. Pero do que estou segura é de que persoas que fixeron comigo filoloxía e que a día de hoxe chegaron aos centros, e penso no caso dunha moi boa amiga que é Nair García Velleira, non sei, hai profesorado cheo de ideas, cheo de enerxía e con moitísimas ganas de darlle a volta ás clases e de levar literatura e de levar incluso novas maneiras de relacionárense, de falar os rapaces. Así que, en fin, eu coido que hai maneiras, que a presión do currículo se sente, iso digo volo eu en primeira persoa, que este ano caeu sobre min como unha lousa, todo de primeiro de bacharelato. Sí que se sente, é dicir, é moito, e parece que, aínda que eu me situase, hai un anaco, pois, nunha, case do outro lado, non? Da outra beira do río, desa obsesión por encher de contidos, non? O cos baleiros. É certo que cando pois caes nun instituto, pensade, dunha cidade ou nun ambiente pois moi castelanizado, no que o mellor alumnado xa nin sequera os seus avós, xa nin as aboas falaban con eles galego, algúns xa nin sequera falaban galego. Iso a verdade é que é algo sorprendente, que te fai estar super alerta e case querer converter as clases nunha especie de constante, non? Aprendizaxe de lingua e logo de literatura e de cultura como podemos, non? A través desa lingua. Pero eu tamén creo e confío en que o profesorado de galego é un profesorado bastante especial e bastante implicado. Eu vexo moita enerxía, cando menos, polo menos na rede, polo menos na xente coa que eu teño trato. Quería engadir solamente unha cuestión respecto ao que nos dicía, como se chamaba o rapaz de Ferrolterra, perdón? Antonio Bozamayor. Antonio. Ben, claro, nós estamos falando, Alba máis eu somos profes no ensino secundario, pero é certo, e eu coñezo de primeira man algún caso nalgún cole concertado, vamos dicir, que se di aos nenos que a clase de gallego la damos en castellano porque total nos entendemos igual. Iso a día de hoxe. Co cal, probablemente Antonio tamén foi vítima de algún personaxe deste estilo, non? Que di este tipo de cousas e logo, acto seguido, lle dá unha pegatina desas de fala galego, non? Un autocolante destes aos nenos. Dicir, bueno, pues, aínda temos iso nos nosos coles, aínda. E probablemente, bueno, el vai un pouco por ese lado. Efectivamente, a ver, desgraciadamente hai diferentes tipos do ensino. Existe o ensino concertado no que este tipo de anécdotas pois o mellor non son tan anecdóticas como nos pode parecer. Tamén é verdade que nun colectivo profesional tan amplo como o noso, máis alá da maioritaria boa vontade do profesorado da que eu son firme defensora, bueno, pois evidentemente tamén haberá persoas pois que non senten vocación polo seu traballo, non? Ben, eu creo que considerando que estamos pois nun foro con moita presenza de profesoras e de profesores, se cadra non está de máis continuar nesta liña subversiva de aproveitar as fendas dos currículos e de, digamos, liberarnos un pouquiño do modelo do libro do texto, non? Voume explicar. Cando falamos da historia da literatura ou cando recomendamos lecturas, temos, aínda que non usamos un libro de texto ao uso, sí que temos o mellor presente a selección de autores e de autoras que fan eses libros de texto, non? Eu non sei se vos tedes reparado na selección de autoras que existen nos libros de texto, se considerades que as docentes e os docentes debemos darlle a volta a iso que ás veces nos ven deseñado e sermos autores nós e darlle, o sea, e colocar as escritoras no lugar que lles corresponde, xa sexa como modelos literarios
de determinadas épocas, e vou a dicir a orella no buraco para falar da nova narrativa galega, en contra de outros textos que sí aparecen como textos modélicos para falar dese período literario, ou a presenza de máis escritoras nas nosas listaxes de libros obrigados ou recomendados. Que pensades a respecto disto? Eu, desde logo, son partidaria de que fagamos este traballo e de que o difundamos. Alba, creo que foi a última en intervir, bueno, non sei. Alba. Pois, volvendo un pouco ao que comentábamos, é certo que ao mellor me falta aínda, non, un camiño por diante, pero eu abogo 100% por iso. De feito, case non concibiría non crear material para as aulas, tanto na miña chegada ao bacharelato como nas miñas experiencias anteriores, que foron moi distintas, porque, por exemplo, eran pois, en fin, é unha experiencia tan chocante ou tan cambiante como pode ser procurar ensinarlles lingua, literatura e cultura a alumnado de Oxford, que foi a miña última experiencia, non? A un alumnado que tan ben che viña interesadísimo polo continuum das linguas romances, como interesadísimo porque se ia especializar en literatura medieval ou como interesadísimo porque ia facer estudos concretos, non? De xénero e literatura contemporánea. Entón, o que quero dicir con isto é que é algo que eu considero que está na cerna mesma, non? Do traballo como mestre, como mestra, o feito de saber que queremos seleccionar e saber cales son, digamos, case os pasadizos ou cales son os puntos nos que hai posibilidades de facer contrabando con cousas que a nós nos parece que van motivar, van dar unha nova visión, non? Ou van cambiar incluso pois un pouco a orde, non? Daquilo que nos chega como libro de texto, daquilo que nos chega como currículo. Eu considero fundamental. Que o que acontece? Que como novata, como primeiriza, hai que saber buscar o acomodo, non? Hai que saber onde nos permitimos, non, facer eses desvíos, pero considero fundamental, é dicir, considero traballo diario, de verdade. Ben, por suposto, claro, aí concordo totalmente contigo, Alba, e con Marta, que hai que, por suposto, cada un ten que facer a súa selección e facer súa a materia tamén, claro, sentirse un primeiro cómodo co que está explicando para logo poder transmitilo ben, senón xa é imposible. De todas as maneiras, vai por diante tamén a miña admiración para os autores dos libros de texto, porque é un traballo ímprobo, que obviamente é un traballo tamén de selección e que non se pode meter todo canto a un lle gustaría, non? Polo tanto, penso que o libro de texto tamén é unha ferramenta interesante bueno, que se pode seguir utilizando perfectamente sempre, pois iso, como unha ferramenta máis. Claro, eu utilizo o libro de texto, utilizo moitas outras cousas e ademais así yo explico aos nenos e ás nenas tamén, non? Dicir, bueno, o libro é unha ferramenta máis, pero logo imos utilizar o cine, imos utilizar as distintas saídas que facemos, é dicir, claro, un ensino pois máis dinámico, claro. No tema concreto de selección de textos nos que haxa autoría feminina, por suposto, claro que concordo, pero non só iso, eu creo que nos falta outro aspecto. E é o feito de cando escollemos calquer outro texto para traballar, non? Eu que sei, a tipoloxía textual ou que sexa, ou utilizamos ou estamos tratando, por exemplo, o tema da literatura popular galega, vale? Literatura de tradición oral. Claro, aí, por suposto que podemos incidir moitísimo en como aparecen aí as imaxes das mulleres. É dicir, non somente é presentar as mulleres como autoras activas, senón tamén como están visibilizadas ou invisibilizadas na nosa literatura, na literatura escrita por homes, claro, pero tamén nesa enorme tradición oral, que é moi interesante, claro. Analizar, por exemplo, as coplas populares, non? E como aparece a muller representada aí, cales son eses roles de xénero, e tamén como se entrecruzan as experiencias, non? Deles e delas
o tema da homosexualidade, se está presente ou está invisibilizado. É dicir, todo iso que é moi transversal é moi necesario, claro, tamén visibilizalo, non? Entón, non soamente a autoría das mulleres, que tamén, senón esa outra parte que tantas veces se esquece, non? E que se pode tratar, ademais, desde todas as materias, realmente. Ben, eu creo que podemos ir fechando xa esta mesa. Quedan 3 minutos. Eu pensara si podía pedirvos que nos recitarades algo, moi brevemente, sí? Eu creo que non vai a importar que nos pasemos un pouco da hora. Vexo que tedes o libro na man, fantástico, porque isto voulle comentar ás persoas que nos escoitan. Nos preparamos a mesa, eu elaborei un guión, elas coñecían o guión, saímonos do guión, sabiamente orientadas polos intervinientes no chat, pero en ningún momento les plantexei a posibilidade de lernos un poema, por tanto, isto non estaba en absoluto preparado. Entón, dovos a palabra, Olga e Alba, nesta orde, lédenos algo coa vosa propia voz. Moitísimas grazas, eu creo que o que estou lendo aquí é que a xente pois gustou moito desta mesa redonda e eu, bueno, para min sentiríame feliz só de saber que se van con moitas ideas, moitos interrogantes anotados para a súa tarefa diaria. Moitísimas grazas ás dúas e rematamos coa vosa palabra. Olga, en primeiro lugar. Moitísimas grazas, Marta, por todo. Como te coñezo e és poeta, eu xa sabía que nos ías pedir o poema, por iso teño o libro aquí. Non estaba preparado, pero, claro, había sospeita, ves? Ben, bueno, moitísimas grazas ás persoas que están do outro lado. Eu teño o chat aquí aberto a un ladiño e vou vendo o que nos van poñendo. Moitísimas grazas a todos e a todas polos parabéns. Espero que, bueno, que esta charla tamén, pois iso, dese algunhas pequenas ideas e, bueno, que poidamos colaborar un pouco entre todos, todas. Bueno, vou ler un poema de felicidade que se titula Tan tan republicano. Non hai tantos días, non, que conmemoramos o Día da República. Eu mañá teño unha charla no meu concello sobre un mestre que tivemos na miña parroquia entre os anos 33 e 36, un mestre racionalista de pedagogía, daquela pedagogía avanzada, non, dos anos da República, que acabou invisibilizado, ocultado, sepultado pola historia, polo fascismo, unha gran figura do anarquismo naqueles anos e que, bueno, estou recuperando a súa memoria e os seus escritos. Entón, pois quero rematar hoxe nesta sesión na que estamos aquí tantos mestres e mestras pois con este tan tan republicano que está dedicado á miña filla. O poema foi escrito un 18 de xullo, cando eu escoitei por primeira vez, casualmente, coincidiu a data, escoitei por primeira vez o latexo do corazón da miña filla nunha revisión na xinecóloga. E cando volvía para a casa, deime conta da coincidencia da data. A verdade é que tiven que aparcar nunha esquina o coche porque, bueno, emocionoume darme conta daquela coincidencia na data, de que eu escoitara a miña filla na mesma data en que tantas outras nais perderan os seus fillos. Bueno, pois para todas vós, para todos vós, o tan tan republicano, pola Terceira República. Na memoria dos meus avós, José Presa e Antonio Novo, que escoitaban sintonías clandestinas. Non esquezas nunca o tan tan republicano co que soou por vez primeira o teu corazón nas ondas médicas aquel 18 de xullo do ano 2012. Eu sentía vir a túa vida na mesma hora remota en que tantas máis perderan os seus fillos, 76 anos despois, tan tan republicano.
Saúde, meu amor, camaradiña, cando alzas o puño e cantaruxas, inda volve soar aquel fonógrafo que tocaba internacional as agachadas no último cuarto da casa de pescado en Vilarmau, camaradiña. E alguén xogaba a vida escoitando aquel tan republicano o tempo que loitaba por vivir, que non é vida ficar xordos sen música e viva la libertad, camaradiña. A casa é de quen a habita, a terra de quen a traballa. Irei contigo a cada barricada polo triunfo da paixón e a dignidade, anque me corten as maus e as ás, e así me enterren nunha fosa común en irmandade con todos os que tocan sen descanso no medio e medio do teu poema prenatal e coronario, este tan republicano. Alba. Un placer, moitísimas grazas a todas, moitísimas grazas pola calidade, pola humanidade da conversa tamén. Eu quero compartirvos, xa que antes o citou alguén, pareceume un trazo ben bonito, non? Entre os libros de ambas, precisamente o poema titulado Instrucións para rolar o canón do Sil, no que eu o que procurei foi converter a ese canón do Sil nunha especie de neno que se podería arrolar, non? Ou nunha criatura que se pode arrolar, recordando tamén que precisamente se hai datos claramente autobiográficos neste libro, este é un dos casos, non? Que o meu avó Ángel pois se encargou en boa medida de construir ou de dar a posibilidade de que eses túneles da Ribeira Sacra existise. Unha persoa colle a criatura polos brazos e outra polos pés e balancéase cara aos lados mentre se recita. Antes de discorrer o río, creváronse as placas. A miles de kilómetros, doutras quebras naceron as montañas amarelas de Lipó ou os bosques pétreos de Siberia. Logo apareceu a auga, buscando, como as raíces, as fracturas. 2. Recítase facendo énfase nos movementos descritos, subindo e baixando cos dedos polos brazos ou pola barriga do pequeno. A néboa dos vales fluviais é diferente, crin que o sabías. A néboa nos vales fluviais suspende os outonos e a resposta das campás, peta afeito á porta das casas e baixo seu influxo os homes teixo descenden ás marxes do río e construen escaleiras de Xacob para cultivar as vides. Se a flor da tarde cae aberta, as fillas dos homes entran no río, fan o morto nas beiras, xogan a contar socalcos coa mirada ata que se trabucan, rin forte. Mira como brilla a lúa onde os pés delas, tinguíndose mencía mentres crecen. 3. Tócanse os dedos do bebé e vanse escondendo conforme numeramos cousas, así ata escondelos todos. O río non arrastra nada que non sexa ouro, auga bautismal e amigos. O río arrastra os reflexos de toda unha lexión romana consagrada á trepanación dun monte. O río arrastra os extremos dos cigarros do meu avó consagrado á trepanación dun monte. Tardei anos en decatarme do paralelismo. O pai de papá construía túneles mentres lle nacía outro fillo. Non era abril, enxendrando lilas da terra morta. E 4. Ao rematar o recitado, tras repetilo varias veces, faise como a quen lanza o neno ao aire. Igual que se desvía o leito do río para buscar ouro no leito primixenio, desvíanse os dedos que descobren a ferida para curala. E a rolín, a rolán, a rolín, a rolán. E até aquí. Un placer inmenso. Moitas grazas. Creo que nos despedimos até a tarde. A todas, moitísimas grazas. Grazas.